Bos días, darlle a benvida aos veciños que están escoitando e os que nos sigan desde as redes, darlle a benvida tamén aos medios que están hoxe cubrindo este pleno. Primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Notastes algún erro, non, está todo en orden, non detectastes ningún... Vale. Ben, segundo punto, a adxudicación se procede do contrato de concesión de obras para a redacción do proxecto, dirección facultativa, construción, equipamento e xestión da residencia de centro de día para persoas maiores do Concello de Trasmiras. Ben, traemos este pleno despois do procedimento de licitación unha oferta, unha sola oferta a que se presentou por parte da empresa Coviastec. Pedíronselle informes tanto xurídicos como técnicos o Gabinete de Asesoría Xurídica e Asistencia a Municipios da Diputación. Emitir un informe María de los Ángeles Cantón Álvarez e Ramón Rodríguez Novo González, María de los Ángeles como xurídico e Ramón Rodríguez Novo González como arquitecto. Isto foi o que nos permitiu convocar a mesa de contratación que no día 20 de febreiro de 2025 ás 10 da mañá reuniuse presidida por Emilio José Pazos Ojea como alcalde presidente do Concello de Trasmiras, vocais Valerio Fernández Fernández, secretario interventor actual do Concello de Trasmiras, dona María Irene Lorenzo Míguez como arquitecta municipal do Concello de Trasmiras, don Fernando Rodríguez como xefe do negociado de contratación da Diputación Provincial de Ourense e secretaria dona Celia López Opazo, auxiliar administrativo do Concello de Trasmiras. En Trasmiras, sendo as 10 da mañá do día 20 de febreiro de 2025, reúnen os membros componentes da mesa de contratación constituída para a apertura e valoración do sobre C das ofertas presentadas no expediente de contratación por procedimento aberto, tramitación ordinaria da concesión de obras para a redacción do proxecto, dirección facultativa, construción, equipamento e xestión da residencia e centro de día para persoas maiores no Concello de Trasmiras, asistindo á mesma as persoas que se relacionaron anteriormente. Na sesión desta mesa de 27 de xaneiro de 2025 procedeuse á apertura dos sobres, sendo válida a presentación da seguinte oferta. Primeiro, Coviastec SL. Suspendida a sesión para a emisión do informe de xuicios de valor. Despois de examinar a mesma e unha vez recibido os informes de xuicios de valor emitidos polos técnicos designados aos efectos dona María de los Ángeles Cantón Álvarez, xefa do Gabinete de Asesoría Xurídica da Diputación Provincial de Ourense, e don José Ramón Novo González, arquitecto da Diputación Provincial de Ourense, procedeuse á valoración da oferta válidamente presentada á vista dos criterios de adxudicación previstos nas cláusulas 13ª do prego de cláusulas administrativas particulares, dando a seguinte puntuación. Vale, a puntuación, se queredes leo, non ten objeto, porque ao haber solamente unha oferta, pois hai os puntos que deu o equipo que a valorou, neste caso da Diputación. Vale, un total de 84 puntos, sendo, por resumir,
sendo xuicios de valor 35 e automáticamente ao presentar e reunir unhas condicións 49 que tiña que cumplir porque así iban nos plegos. Vale, unha vez constituída e asignada pola mesa de contratación a proposta do acordo é o seguinte: o alcalde propón a adxudicación se procede do contrato de concesión de obras para a redacción do proxecto, dirección facultativa, construción, equipamento e xestión da residencia de centro de día para persoas maiores do Concello de Trasmiras. Indica o señor alcalde que corresponde ao pleno do Concello a devandita adxudicación para poder cumprir co compromiso e a responsabilidade de adxudicar dita obra en base aos convenios asinados co Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e coa Deputación Provincial de Ourense, que financia a inversión da residencia. Sinala que unha vez rematado o prazo e que pon unha, entendo que sea un... Falta un H. Sinala que unha vez rematado o prazo de presentación de ofertas, segundo a correspondente licitación levada a cabo a través da plataforma de contratos do Estado e a vista da proposta da adxudicación feita pola mesa de contratación, solicítalle ao pleno da corporación a adopción do seguinte acordo. Visto o expediente en trámite para a licitación de contrato de concesión de obras para a redacción do proxecto, dirección facultativa, construción, equipamento e xestión de residencia e centro de día para persoas maiores no Concello de Trasmiras, vista a valoración da única oferta presentada pola mesa de contratación nas sesións de 27 de 1 do 2025 e 20 de 2 de 2025, que se resume na seguinte tabla: Coviastec, criterios mediante xuicios de valor 35 puntos, criterios cuantificables automáticamente 49 puntos, total 84 puntos. Examinada a documentación obrante no expediente de acordo coa mesma e de conformidade co establecido no artigo 59 da Lei 9/2017 do 8 de novembro de contratos do sector público e no prego de cláusulas administrativas particulares, visto que con data 20 de febreiro de 2025 requiriuselle á empresa Coviastec SL a constitución da garantía definitiva e documentación exixida no prego de cláusulas administrativas particulares, visto que con data 6 de 3 de 2025 a empresa Coviastec SL presentou o xustificante da constitución de garantía definitiva e demais documentación requerida, examinada a documentación que a acompaña de conformidade co establecido no artigo 151 e na disposición adicional segunda da Lei 9/2017 de contratos do sector público do 8 de novembro e do prego de cláusulas administrativas particulares, o pleno do Concello por unanimidade dos 9 membros existentes legalmente compoñen a corporación, acorda. Unanimidade... Bueno, esa é unha proposta. É unha proposta. Non acordou. Primeiro, adxudicar o contrato de concesión de obras para a redacción do proxecto, dirección facultativa, construción, equipamento e xestión de residencia e centro de día para persoas maiores no Concello de Trasmiras, a empresa Coviastec SL, o Cipsáltomo, de acordo co prego de cláusulas administrativas e de prescripción técnicas e demais condicións establecidas nas súas ofertas que de seguido se resumen. Tarifa de prezos a usuarios de servicios, cláusula 13.2.1 da plataforma de contratación, pliego de cláusulas de administración pública. As tarifas ou prezos que se aplicarán
a pagar directamente polos usuarios dos servicios de residencia de persoas maiores nos termos establecidos na cláusula 13.2.1 dos mesmos pliegos serán as seguintes: prazas non dependentes, 1.550 euros mes; prazas dependentes, grado 1, 1.650 euros mes; prazas dependentes, grado 2, 1.750 euros mes; prazas dependentes, grado 3, 1.850 euros mes. Tarifas ou prezos de centro de día, xornada completa, mínimo 8 horas, 750 euros mes; media xornada, 4 horas, 450 euros mes. Reducción do prazo máximo de presentación do proxecto e execución das obras de construción e equipamento e posta en funcionamento ou apertura da residencia de persoas maiores e centro de día establecido na cláusula sexta do pliego, cláusula 13.2.3 do pliego. Facer un apunte neste punto que, se vos recordades nos pliegos, que se despois irá reflexado no contrato tamén, hai un punto que, por aclarar calquera dúda que poida haber, no que se dice que nunca o plazo de execución será superior ao que nos conceda a administración que nos otorga as axudas, neste caso Xunta de Galicia, co que temos un convenio, e Diputación, co que temos outro convenio. Nunca pode superar ese plazo de execución. A día de hoxe, recordo que é o 25 de decembro, con posibilidade, que todavía ainda non está, digamos, por escrito, igual que o resto dos fondos Next Generation, que se están executando, como pode ser por o mesmo propio Estado, por o propio Estado por o propio Ministerio, que sería junio de 2026, que sería unha prórroga de 6 meses. Nunca vai a superar ese plazo. Ben, por facer ese apunte. C. Valor estimado do contrato, 2.700.968,04 euros, IBE non engadido. Achega municipal, 1.450.000 euros, subvención do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e da Diputación Provincial de Ourense. Duración da concesión, 40 anos. Segundo, requerir a Coviastec SL para que proceda á presentación do Plan de Seguridade e Saúde no traballo antes de inicio das obras. Terceiro, informar a empresa Coviastec SL de que o seu representante legal apoderado deberá comparecer para a formalización do contrato na data que se lle indique ao efecto, data que non deberá non ser superior aos 15 días hábiles seguintes a aquel en que se reciba a notificación de adxudicación. Intentaremos mandarlle hoxe a notificación. Cuarto, informar a empresa Coviastec SL que deberá suscribir as propostas de seguro presentadas durante a fase de construción da obra obxecto de concesión. Quinto, informar a empresa Coviastec SL que deberá cumprir coas obrigas de publicidade colocando un cartel de obra coas medidas de 3 metros de ancho por 2 de alto. Sexto, informar a empresa Coviastec SL que deberá presentar un novo cronograma adaptado ao prazo de redacción de proxecto e de execución das obras. Sétimo, ordenar a publicación do presente acordo no perfil do contratante do Concello e notificar ao licitador interesado. Entre as miras, ca data de hoxe, sinatura ao marxe. Vale, esta é digamos, a proposta de acordo por parte deste grupo de goberno. Tedes algunha cousa que apuntar?
Non. Votación. Logo. Ben, a mí gustaríame facer unha pequena intervención antes de dar paso á votación. Primeiro, resaltar que tiñamos uns obxectivos cando empezamos con este proxecto. Os obxectivos eran de conseguir unha residencia o máis rentable para os veciños posible, para o pueblo de Trasmiras, que intentamos, a pesar de os consellos que tiñamos en contra, arriesgamos por conseguir máis plazas, tanto de residencia como de centro de día. Este riesgo que asumimos saliu ben. A día de hoxe estamos adxudicando unha residencia que é o máximo na súa categoría, que é de 59 plazas con 20 plazas de centro de día. Un dos obxectivos era que non lle costaran cartos no presuposto aos veciños de Trasmiras nos vindeiros anos. Iso foi logrado. A inversión e o riesgo que non vai asumir desta residencia con estas plazas de 59 plazas máis 20 plazas de centro de día vai ser a empresa que explote ou que gestione a residencia. Ese obxectivo foi cumplido. Había un compromiso de que houbera unhas plazas reservadas para os veciños de Trasmiras. Logrouse, e así está reflectido nos pliegos, que todas e cada unha das plazas que hai na residencia de Trasmiras teñen preferencia os veciños de Trasmiras. Obxectivo tamén cumplido. Fáltanos cumplir o obxectivo de Vela Feita, que é o que queren ver os veciños de Trasmiras. Espero que este en tempo e forma, como non pode ser de outro xeito. O risco que asumimos foi grande, pero creo que o produto dese risco que está ás vistas, ou vai estar ás vistas. Son postos de traballo que se van a xerar no pueblo, postos de traballo cualificado, unha actividade empresarial e de servicios nova no pueblo que vai a generar economía, na que o Concello de Trasmiras intentará apoiar en todo o que este na nosa mão, por menos por parte deste grupo de goberno. Xa digo, esperemos que os veciños de Trasmiras non teñan que ir á residencia, que se poidan atender, que poidan ser autosuficientes e que poidan estar cada un na súa casa, que eu creo que é onde máis lle gusta estar unha persona hasta que non lle queda outro remedio máis que abandonar a súa casa, abandonar a súa familia para ir a un sitio onde lle poidan garantizar
unhas atencións e uns servicios. O noso objetivo era que os veciños de Trasmiras tuveran aquí, que non tuveran que ir fora do seu entorno, que foran a outros sitios cando chegue ese momento. Eu creo que logramos, pero esperemos que non lle faga falta. Por desgracia, a realidade das familias, a miña a primeira, por desgracia non é esa. Entonces, chegado o seu momento, hai que tomar decisións que, a pesar de que non nos gusten, non nos queda outro remedio máis que tomalas. Pero, por lo menos, eso, ter o servicio no pueblo, que era o noso objetivo. Bien, non quero pasar a unha votación sin dar as gracias. Para min é de bendecidos ser agradecidos. E eu non me gustaría, digamos, rematar este procedimento sen darlle as gracias aos veciños de Trasmiras que, sin a cesión e sin a cesión dos terreos que eles permitiron, non poderíamos executar desta maneira este proxecto, xa que no plan xeral de Trasmiras non había outra zona, porque sempre se contou con esta zona para albergar este tipo de servicio, e non había ningún terreno no resto do concello que tuvera calificación de dotacional para poder executar esta obra. Entonces, que vaya por diante o agradecemento personal como alcalde, o grupal de grupo de goberno, e gracias por o esforzo que fixeron por ceder e colaborar co Concello para poder sacar estas cousas para diante. Ben, sometemos entonces a votación a adxudicación da residencia. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, queda entonces adxudicada a residencia de maiores de Trasmiras a empresa Coviastec, que intentarei que na semana que ven se firme o contrato e que no mínimo tempo posible empecen as obras e ver unha realidade o que hoxe está en papel, por decirlo de alguma maneira. Vale, hoxe é un pleno extraordinario. En teoría non debía haber round de preguntas, pero eu tiño o compromiso con vos de que se iban a facer rounds de preguntas. Por lo tanto, punto número 3, rounds de preguntas. Vale, eu quería preguntarlle, perdón que estou algo afónica, non sei se se lembra nun dos plenos que mantivemos en outubro, que aprobamos a ata en novembro. Eu preguntaba a vostede se traballaba xestionando a recollida do lixo, e vostede dixo que estaba na comisión de lixo representando a comarca da Limia. Acórdase? Vale. Entonces, a miña pregunta é, como ben sabemos, o día 21 de febreiro colgouse na páxina do Concello de Trasmiras un bando, 21 de febreiro, que foi venres. Colgouse un bando na web explicándolle aos veciños que podían aterse á solicitude da reducción da taxa do lixo para este ano 2025. Constame que nas aldeas colocouse nos tableiros o luns, porque o 21 era venres, o luns estamos falando de día 24.
O plazo para solicitar a reducción da taxa do lixo era ata o 1 de marzo, se atendo os veciños 5 días para facelo. Como ben vostede puxo na publicación do bando, está publicado da Deputación este tipo de actuación no BOP número 249 do 27 de decembro do 2024. A miña pregunta é, dados estes datos, para poñernos en antecedentes, se na Deputación se sabía dende decembro do 2024, vostede está na Comisión de Lixo representando os alcaldes da comarca da Limia, como é que se lle deu un plazo tan curto aos veciños para facer a solicitude da reducción? Soamente 5 días, e non se informou antes. Porque a min constame, porque a semana pasada estive nas dependencias do Concello 2 días, tanto xoves como venres, houbo xente que estaba no mostrador dicindo que non lles dera tempo, que non se enteraran. E viñan pois para informarse agora xa para solicitar a reducción do ano 2026. Pero a do 2025 xa non poderon meter a solicitude porque rematara o plazo. Soamente se lle deron 5 días. Por que isto? Por que non houve unha previsión maior? Contestarei por escrito no próximo pleno, aportando documentación e aportando datos. Perfecto. Alguna máis? Sí. Na escola de Bebides hai escombro líder de fai bastante tempo, algún veciño tamén se queixou. Eso saberíase cando se vai quitar ou depositar algún tipo de recipiente porque está tirado ali de calquer maneira. Se me engano, hoxe están botando máis. Vale. Porque empezaron están traballando hoxe a mañá a primeira hora ali. En teoría, foi o que se me dixo a min antes. Sí, cando se termine a obra, sacarase todo e quedará todo como é debido. Pero primeiro teremos que acabar a obra. Sí, claro, pero non botar ali de calquer maneira. É dicir, non se pode botar nun recipiente. Cando se fai unha obra, pois traes un contenedor ou algo. Ou utilízase para rellenar. Sí, é outra posibilidade. Bueno, pois... Nos escollemos eso. Vale, vale. Vale. Pero Algo máis? Non. Sí. Outra queixa veciñal que traemos a pleno. Xaneiro, a vostede deronlle o raspado da autovía, vale? A vostede? A vostede como alcalde, yo facilitaría para que vostede o xestionara. Está usted falando de máis. Pois expliquemos, voulle a facer a pregunta. Eu poderei explicar o que está na miña capacidade. O que non está na miña capacidade non lle podo explicar. Vale, pero a vostede trouxeronlle ese material, verdad? Porque a min constame que houve veciños que viñeron a cargalo. Esa é a reclamación que hai na calle. E tamén me consta que non se informou... Dígame a súa pregunta. Tamén me consta que non se informou que vostede chamou a X amiguiños a que viñeran dispor dese material, non dando a opción de que outros interesados puderan solicitarlle. Vale, entonces gustaríame, é un rogo, gustaríame que a seguinte vez que lle traigan este tipo de material, porque sei que hai máis xente interesada, se faga unha publicación para que haxa máis xente que poda optar a ele. E non solo, xa yo digo, e non solo veciños os que vostede chama. Con respecto a eso, eu teño que darlle explicacións do que lle teño que dar e do que lle corresponde ao alcalde. Do que lle corresponde ao Emilio, doullas a miña muller. Bueno, pero vostede está nesta mesa. Vale, entón, eu estou nesta mesa para darlle explicacións do que teño a obligación de darlle. Non do que usted quere. Non me ten que dar a min, ten que dar aos veciños. Non, que máis está pedindo a usted, non é ningún veciño. Os veciños que falan comigo, xa eu lle digo claramente como son as cousas. Eu a usted teñolle que dar explicacións do que teño que darle, non de todo. Non do que usted me queira preguntar. Bueno, pode preguntar o que considero oportuno. Perfecto, eu reservo o meu dereito de responder o que quero. Perfecto. Entonces, a partir de aí, eu de aí non lle teño que dar explicacións ningunas, porque considero que non teño que dar explicacións de xestións que eu fago personales, como Emilio, non como alcalde de Trasmiras.
Claro, pero eso resulta que se está utilizando maquinaria do Concello. Entón, se utiliza a maquinaria do Concello, non é vostede como Emilio, é vostede como alcalde, Bien. porque está utilizando As xestións medios do que eu Concello. fago, as xestións que eu fago como Emilio, xa lle digo, doullas a quen as teño que dar. Pois entón traiga vostede unha máquina Entonces, e o carga vostede con outra tereille que máquina. dar as explicacións que lle teña que dar como alcalde, non como o resto. Así que explicacións no pleno con respecto a eso non lle teña que dar ningún. Considero que non lle teño que dar ningún. Bueno, yo Vale. considero que llas teño que pedir cando utiliza medios do Concello pagados por todos os veciños. Yo volvo a repetir, Vale. porque foi unha maquinaria do Concello a que se encargou da carga dese material. Sigo Non foi dicindo- o trator do Emilio. Sigo dicindo que con respecto a eso non teño nada que aportarlle. Vale, continúo. Diante da farmacia hai un burato que ten unha chapa de ferro. Gustaríame pedirlle que dado que é un establecemento o que vai moitísima xente, incluso vai xente maior, que lle costa camiñar, que por favor se tapara. Está moi ben o da plancha, pero eu esta semana vin que a plancha estaba movida e había un burato que pode traer consecuencias para algún veciño ou veciña. Entonces, se non lle importa, si pode, pois, xestionar que se tape. Fago unha pregunta, por aclarar e deixar as cousas no seu sitio. Puxo o Concello esa... Non sei quen a puxo. Ah, vale. Non sei. Eu estou dicindo que está tapada cunha plancha. Pero unha plancha de obra, ou unha arqueta, Non, ou é que? un cacho de ferro. É un cacho de ferro. Non sei quen a puxo, nin veño a dicir que Non que a me- puxera vostede. Eu digo que hai un burato e que é competencia do Concello tapar un burato nunha vía. E máis diante dun negocio o que ten tanta asiduidade de clientes. Pedireille explicación ao encargado de mantemento, porque a mí non me consta que aí se fixera ningún tipo de obra. Bueno, pois Entonces, entendo que eu ali o único que sei é dunha arqueta que ten unha tapa, pero creo que a arqueta é particular. Non é arqueta, é unha plancha de ferro. Mirarei por o tema, por atopar unha explicación. Que máis? Por atopar unha explicación e tamén por intentar solucionarlo. Primeiro terei que darlle unha explicación. Vexo eu así. Outra pregunta. Cando se prevé que vamos ter secretaria no Concello? Xa temos Secretaria, secretario. secretario. Está secretario. Temos un secretario. Accidental. Sí. Vale. Secretaria, secretario, ben interino ou ben con adxudicación. Valerio ten todas as facultades de calquera secretario. Está habilitado perfectamente por Santiago. Que quere dicir con eso? Non Que sei. hai algún trámite que se poida... Non. Si usted ten pedido outra persoa, si vai vir outra persoa... Fixeronse os protocolos de tanto nas listas da Xunta como nas listas da Diputación. Non hai secretarios. Non hai secretario. Non, Da Diputación tampouco. tampouco. Nin a Xunta. Non. Vale. Están as dúas listas vacías. Están os expedientes abaixo e a súa disposición se os quere revisar. Vale, entonces entendemos que Valerio vai seguir sendo secretario de aquí ata En canto o final. non o solicite ningún acumulación ou a comisión de servicios ou calquera fórmula que está prevista por a lei, sí. Vale. Que pasou ca antigua secretaria? Por que se foi? Porque pediu ela a comisión de servicios para virar de vos. Hai un escrito nas oficinas do Concello que así o expresa. Pediu ela a comisión de servicios e vostede ya concedeu. Perfectamente, sí, é xusto. Vale. Tenla que firmar o alcalde. E non sería porque vostede no último pleno fixo un ataque directo traendo un abogado a cuestionar o informe que ela emitiu, a cuestionar o traballo dunha funcionaria deste Concello, dunha traballadora deste Concello, e trouxo vostede o abogado para atacala directamente a ela, para desautorizala, porque despois ven que vostede se eloxa do traballo dos seus traballadores do Concello, dos nosos, porque eu tamén son corporación local, pero logo faille un ataque e un marcaxe a unha traballadora por facer o seu traballo. Mire, voulle dicir unha cousa, e quero que conste en acta.
Actualmente, tema de problemas laborais, tema de problemas de acoso, tema de problemas de igualdade, etcétera, etcétera. Hoxe a lei ten un gran soporte nese ámbito. Entonces, voulle a dicir ou voulle a dar un consello. Limítese a realizar as súas funcións como alcalde e non asoballe os traballadores deste concello. Porque o grupo da oposición non llo vai a permitir. E xa llo dixen máis veces que se ata agora nunca tomamos medidas legais, porque nós vimos aquí a facer política, non vamos a permitir que se asoballe o traballo de ningún traballador deste concello. Estou acabando, déixeme terminar. Non, estamos en robos... Non, vai terminar, pero porque lle vou quitar a palabra por unha razón moi sencilla. Porque estamos en ruegos e preguntas. Usted non está nunha tertulia na que pode chegar aquí e contar o que lle sabe a vostede da gana. Non, estamos nunha mesa dun pleno, estamos nun punto de eso. Estamos en robos e preguntas. Non estamos a que nos conte aquí a súa vida. Estou facendo preguntas. Non, fágame a pregunta. Fágame a pregunta. Fágame a pregunta ou o rogo. Xa lla fixe moi clara. A secretaria foise porque vostede non iba acorde co seu traballo. A secretaria foise do Concello de Trasmiras porque así o solicitou ela nun escrito no que pide comisión de servicios para Vilar de Vos. Punto. Eu non teño que facer xuicios de valor de ningún tipo. E recoméndolle que usted que tamén non nos faga, porque non ten dereito. Non ten dereito de facelos. Non estou facendo xuicios de valor. Eu o único que fixen no anterior pleno foi traer a un técnico que estaba contratado polo Concello de Trasmiras para uns pliegos, por se acaso había algunha duda no que é o pleno, que me ampara a lei para traer a ese técnico. E repítollo, e digo alto e claro, que me ampara a lei. E quen leva os plenos no Concello de Trasmiras é o alcalde de Trasmiras. E hoxe toca a mí. Non me grite. Non lle estou gritando, falo alto. Non estou sorda. Falo alto, para que graven ben. E que me escoiten ben os vecinos. Pois non se altere, que non é necesario, Non, pero que a mí o que non me parece xusto é que usted que este facendo xuicios de valor gratuitamente. Gratuitamente? Sí, gratuitamente. Presente no último pleno. Estoulle dicindo gratuitamente. Xa lle dixen que se lera. Entonces, a partir de aí, usted limítese o que pode, non o que lle sai da gana. Yo que podo reclamar que vostede non me informou a todos os membros desta corporación. A súa pregunta foi respostada. Ten algunha máis? Non. Perfecto. Levantamos a sesión entonces. Ahora, teña en conta o aviso que lle dei, Levantamos a sesión. Perfecto. Vale. Quedan uns 5 minutos que teño que comentar usted.